Bo día, nenos e nenas do cole de Callón, e benvidos a unha nova edición de Radiotubers. Neste cuarto programa imos a falar de contos sobre a temática da paz. E temos o primeiro grupo de Radiotubers, alumnos de primeiro e segundo de primaria. Imos coa primeira recomendación. Hola, Mateo. Hola. De que curso eres? Son de primeiro de primaria. E de que conto nos ves a falar? Hai sitio para todos. Quen o escribiu? Anita Teimoria. E de que trata ese libro? De un neno que conta a historia e vai descubrindo que no mundo hai sitio para todos, a pesar que a xente se pelexa por isto. Gustouche? Sí, Por que? porque enseñache a non pelexarte. E por que sitios se peleaban a xente? A que te refieres? Peleábanse por que motivo? Polos sitios de tren, por oficinas, moitas cousas. Vale, pois moitas gracias pola túa recomendación e animaremos a ler ese conto. Imos coa segunda recomendación. Neste caso temos por aquí a Xavi. Hola, Xavi. Hola, De que curso eres? De primeiro de primaria, E de que conto nos ves a falar? La Paloma Maripaz, Por quen está escrito? Carmen Gil Avi. E de que trata? O libro trata dunha pomba que soluciona unha discusión entre 6 animais pola última flor da paz. Gustouche? Sí, E por que o recomendarías? porque se aprende que non se discute cando tes unha cosa e outro a quere, en vez de discutir, pides ya por favor. E sen discutir, Sí, sempre hai que chegar a un acordo. E que solución encontrou a pomba para que non discutiran eses 6 animais pola mesma flor? regalolles un xardín e diulles 6 semillas de flores Ajá, e de campanillas. moi intelixente esta pombiña. Nunca hai que discutir, é mellor chegar a un acordo. Moitas gracias pola túa recomendación. De nada. Imos coa última recomendación para primeiro ciclo e temos por aquí a Neo. Hola, Neo. Hola, De que curso eres? de primeiro de primaria. E de que conto nos ves a falar? El señor Guerra y la señora Paz, escrito por Joan de Déu Prats. Ok, e de que trata ese libro? Trata de un señor que se chamaba señor Guerra e era moi violento. Era a primeira vez que tiña unha veciña. Como se chamaba esa veciña? Chamábase señora Paz. Ela o iba a visitar moito. Un día hubo unhas llamas que estaban destruindo toda a ciudad. E como o señor Guerra tiña unha catapulta, lanzoulle cubos de agua e conseguiron apagar o lume. E a señora Paz fixo un pastel para celebralo. E bailaron e deronse un bico. E a señora Paz enseñoulle a non ser tan violento. Ai, que preciosa historia, gustouche? Sí, Por que motivo? porque é un libro moi bonito. Entón, ao final, a señora Paz ensinoulle ao señor Guerra que era mellor, que era máis bonito. A paz, que era máis bonita a paz que a guerra. Vale, precioso conto. Pois moitas gracias pola recomendación. Adiós. E imos co segundo bloque do programa coas recomendacións de terceiro e cuarto de primaria. Hola, Lucas. Hola, Ana. De que curso eres? De cuarto de primaria. E de que libro nos queres falar?
del enemigo, Por quen está escrito? por David Cáliz E ilustrado por? Serge Blouro. E de que trata ese libro? De que hai dous buratos nun desierto. E daquela hai un enemigo e un bueno. E o enemigo era moi malo e mataba a xente sin ter idea do que fixo mal. Mataba por matar. Ai, que cousa máis mala. E daquela había un e iniciouse a guerra por culpa del. E daquela había un soldado que sempre lle daba co fusil para ver se estaba aí e el respondíalle. Hasta que un día cansouse e puxo un traxe para ir ver o enemigo, a ver se estaba. E dicirlle que parara a guerra. Pero el Buscaba foi cun traxe, non? E o enemigo foi cun traxe de león. E daquela, el pensaba que era un león, non? Pero era o enemigo. E daquela, o enemigo metiuse no burato do bueno e o bueno metiuse no burato do enemigo. Vaya lío. Gustouche? Sí, moito. E por que o recomendarías? Porque non sei, é moi emocionante. Como foi ao final se cambiaron de burato? Agora o bueno era malo e o malo era bueno ou como acabou o rollo? Pois o bueno mirou os informes del e tiña o mismo ca el. E acabouse así, sin máis. E entenderon que entón a guerra era por unha cousa absurda, o mellor. E iba a buscalo creo que para acabar ca guerra. Para reconciliarse. Moi ben, moitas gracias pola túa recomendación. Chao. E imos con outra recomendación de terceiro e cuarto. Neste caso temos por aquí a Adriana. Hola, Adriana. Hola, De que curso eres? de terceiro de primaria. E de que conto nos ves a falar? Do libro Non todos somos iguais. E de que autor? Do autor Barney Salzberg. De que trata ese conto? Por que aparecen pingüinos e panda? E son panda? Porque ensina que non todos temos que ser iguais e que podemos ser diferentes e que nos temos que tratar iguais. Que bonito. Gustouche, Adriana? Sí, mucho. Por que motivo recomendarías? Porque aprendes que non todos temos que ser iguais e iso está moi ben. Moitas gracias pola túa recomendación. Chao. E xa para rematar cas recomendacións de terceiro e cuarto temos por aquí a Ana. Hola, Ana. Hola, De que curso eres? son de cuarto de primaria, E de que libro nos vas a falar? de Un hermoso ovo branco, de autor Paula Carballeira e Miguel Cerro, editorial Triqueta. De que trata? Sobre a paz de un pobo que está sendo bombeado. E un día paran as bombas. Os nenos salen da casa e atopan unha galiña que pon un hermoso ovo branco. Gustouche? Sí, Por que o recomendarías? porque enséñache que non todo arréglase discutindo. E por que aparece un ovo branco nesa historia? Porque ese ovo que puxo a galiña fai que se olviden da guerra. E deixan un pouco a guerra de lado e céntranse no animaliño co ovo. Ok, non todo é malo dentro da guerra. Pois gracias pola túa recomendación. Adeus. E imos xa co último bloque de recomendacións sobre libros que tratan a temática da paz co alumnado de quinto e sexto de primaria. E temos por aquí a Natalia. Hola, Natalia. Hola, De que curso eres? son de quinto. E de que libro nos queres falar? Do libro Caixa de cartón, escrito por Xavi Arnal e ilustrado por Hassan Amekan. De que editorial é? De editorial Oco Editora. De que trata ese conto? Pois trata dunha nena e unha nai que son pobres. Entón navegan nun barco, nunha caixa de cartón.
Despois o barco vai a pique e chega a unha praia. De súpeto, encóntranse con xente. Pero unha noite alguén prendiu lume a súa casa e a súa nai morreu. Nunca a volveu a ver. Despois foi a unha casa de acollida e foi feliz, pero sempre recordando a súa nai. Ai, Dios mío, que historia máis triste, gustouche? Sí, gustoume, Por que o recomendarías? porque é moi triste e daste conta de que hai moitas familias que sufren moito. Pensas que se trata dunha historia real ou mellor? Pois podería ser, porque a verdade é que hai bastantes familias que sufren casos moi parecidos. É moi forte, verdad? Sí, Hai que reflexionar e intentar lograr que estas injustizas non existan. Sí. Gracias pola túa recomendación, Natalia. Estou desexando coller ese libro. adeus, grazas. Vamos a ca outra radiotubeira e temos por aquí a Sabela. Hola, Sabela. Hola, De que curso eres? de quinto de primaria. E de que libro nos queres falar? Por qué? De que autor? É de Nikolai Popov, Da editorial? Calandraca. De que trata? Pois trata dunha rá e un rato que pelexan e entón queren pelexar por unha flor. Entón a familia de ratos pois combate a familia de rás e a de rás a de ratos. E ao final acaba todo destruído e non saben nin por que empezou a guerra. Gustouche? Sí, Recomendaríalo? sí, porque explica que en realidad unha guerra empeza por algo moi pequeno. É un libro recomendado para todos os públicos? Non ten letra, o sea que é sinxelo para os máis pequenos e ten unha reflexión moi grande que tamén vale pois para que reflexionen os máis maiores. Vale, moitas gracias pola túa recomendación. Chao! Imos con outra recomendación do alumnado de quinto e sexto de primaria. En este caso temos por aquí estreándose en RadioTubers a Ian. Hola, Ian. Ola, De que libro nos queres falar? os quero falar do Home de Colores. El autor é Jérôme Roulier e está editado pola editorial Juventud. De que trata o conto? Trata de un home blanco e un home negro que o negro nas súas etapas da súa vida, frío, calor e todas esas cousas, sigue sendo negro e o home blanco nas súas etapas de frío, calor, entón vai cambiando de color. O home negro non se explica por que o chaman home de color cando el é o que non cambia. Claro, efectivamente, este mundo está ao revés, está tolo. Gustou? Sí, Por que o recomendarías? yo lo recomendaría porque uno es fácil de leer y tiene pocas letras y para los niños pequeños es bueno, y también porque si hay gente que llama negra, pues sí, pues para meterse con ellos, y a lo mejor algunos si lo leen se pararía el racismo un pouco. E pararían a pensar de que non se lle chama home de cor a ninguén, senón que hai moitas cores de peles. Pois su nombre se llamaría. Oh, moi ben, ou chamalo polo seu nombre, o máis axeitado. Pois moitas grazas, toma a túa reflexión. Ata outro día. Adeus. Imos con última recomendación sobre contos da paz e temos por aquí a Daniela. Hola, Daniela. Hola, De que curso eres de sexto, e de que conto nos queres falar? de Guerra e Paz, de Quino da editorial Lumen. De que trata ese libro? Mafalda faise moitas preguntas sobre o mundo, porque non hai paz, e daquela lendo o periódico ponse triste, pero despois cambian un pouco as cousas porque Mafalda desexa paz mundial. Gustouche? Sí, gustoume moito e recomendo porque é moi interesante e divertido. Non te parece un pouco complicado algúns diálogos de Mafalda? Sí, a ver, algún sí. Está escrito en narrativa todo seguido ou en viñetas de cómic? Está un pouco a medias, porque hai trozos que son como en viñetas e trozos que non. Pois moitas gracias pola túa recomendación de paz. Adeus. E xa rematamos aquí o programa sobre literatura relacionada coa paz. Paz para todos, Radio Tubeiros. Xa vos anuncio que o seguinte programa será sobre
contos que tratan a igualdade de xénero, igualdade entre homes e mulleres, xa que se achega aí unha data moi sinalada, o 8M. Saúdos e boas lecturas dende a Biblioteca Ion.